O goberno galego está nun proceso de reforma do parque móvil da Xunta, ca finalidade de que todos esos cartos que se aforran en vehículos de luxo se poidan dedicar precisamente a vehículos que teñen unha orientación social. Entendemos que é máis axeitado que eses cartos se destinen á adquisición de ambulancias ou á adquisición de vehículos de protección civil. Entendemos que si podemos cambiar 3 Audis de luxo por 12 automóviles, 12 coches que van a utilizar os servicios da Xunta para dar atención aos ciudadanos, desde logo, é moito máis acaído. Nós non podemos entender que un socialista poida defender, salvo se defende a cultura do despilfarro, que o comprar as rodas de un coche como era o Super Audi de Touriño, que nos costan máis de 5.000 euros, pois iso poida ser defendible por contra cando as rodas do coche do actual presidente Feijóo non costan máis que 200 euros cada unha delas. Por lo tanto, chamamos a sensatez ao Partido Socialista e entendemos que a medida que toma o goberno galego é unha medida axeitada aos tempos actuales, é unha medida que vai que as condicionantes e que as limitacións económicas que teñen todos os galegos e todas as galegas, e, polo tanto, entendemos que si é axeitado desprenderse de coches de luxo en tempos que efectivamente son difíciles, para que estes cartos se poidan destinar a cubrir as necesidades dos galegos e das galegas.